O Concello de Lousame cubrirá a praza de Secretaría a intervención a finais de setembro. A incorporación obrigou a atrasar a data de sesión plenaria ordinaria prevista para o 21 ata o 28 ou 4 de outubro. O Concello de Lousame cubrirá este mes de setembro a praza de Secretaría de Intervención vacante dende hai máis de 2 anos e que supuso grandes complicacións administrativas para o municipio. Así o anunciou a alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, durante a sesión plenaria extraordinaria e urxente celebrada o venres. Está vacante sendo ocupada por unha funcionaria habilitada nacional en réxime de acumulación de funcións. Esta plaza foi incluída no concurso unitario convocado pola resolución do 16 de maio de 2018 da Dirección Xeral de Función Pública Domina, e publicado no BOE 123 de 21 de maio. Unha vez realizada a tramitación administrativa que exixe a propia resolución do 16 de maio de 2018, é preciso que a Dirección General de la Función Pública proceda á formalización dos nomeamentos e á publicación dos mesmos no Boletín Oficial do Estado. Momento a partir do cal comenzarán os cómputos dos prazos de cese e toma de posesión dos funcionarios. A persoa gañadora do concurso ordinario de méritos convocado pola Dirección Xeral de Administración Local foi Paula Ares Otero, que levaba 1 ano e 8 meses ocupando o posto de secretaria e intervención do Concello de Lousame en réxime de acumulación. Precisamente, a toma de posesión da nova secretaria interventora foi a principal xustificación da convocatoria deste pleno, xa que agora toca a formalización do nomeamento. De positivo é que se nos acaba esta situación anómala e complicada e que vamos ter, pois, unha excelente funcionaria a tempo completo e que xa sea a secretaria interventora do Concello de Lousame que a necesita con urxencia, porque senón é imposible resolver con unha acumulación que aproveito o nome de todos, supongo, de toda a corporación, Paula. No que atinse ao resto da orde do día, o Pleno aprobou un recoñecemento especial de crédito de 3.043 euros para o pago de facturas pendentes e unha modificación orzamentaria a través dun suplemento de crédito de 47.448 euros para facer efectiva a cesión do Concello de Lousame ao Plan de Aforro e Investimento aprobado en decembro de 2017. Estes 47.448 euros destinaránse a amortizar débeda, polo que finalmente o Concello de Lousame conta con débeda cero, segundo explicou Teresa Villaverde. Na parte do préstamo de liquidación, a parte que se destina a amortización de débeda financiera, 47.448, e que hai que facer a xeración neste exercicio. A proposta da acordo é a seguinte. Primeira, a aprobación inicial do suplemento de crédito número 25/2018, mediante o que se dote crédito nas aplicacións orzamentarias que se sinalan no seguinte cadro, financiando tal modificación co Plan Provincial de Cooperación aos Obras e Servicios da Competencia Municipal. Ambos puntos foron aprobados cos 5 votos a favor do Grupo de Goberno e 4 abstencións de PSOE e BNG. Por segunda vez, a concelleira electa do Partido da Terra, Lucía Rodríguez Cao, non acudiu á toma de posesión do seu cargo, polo que este punto quedará adiado ata a sesión plenaria ordinaria do mes de setembro.